É que lle dou polo outro lado que non é. Recordádeme que ao final vos conte unha anécdota que me pasou no Parlamento que apunta esta roja. Acordádevos que vos la conte. Agora non. Bueno, bo día. Vamos a empezar coa sesión ordinaria do Pleno co primeiro asunto do orden do día que dice a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Algo que objetar? Considerase aprobada por unanimidade. Secretario. A aprobación se procede á modificación número 3 da relación de postos de traballo. Con respecto a este asunto, decirvos que se aproba ou se propón crear un área de administración xeral, a frente do cual estará un xefe ou xefa de servicio do grupo A1 ou A2, funcionario, que se encargue precisamente das tarefas de coordinar a contratación, temas de coordinar administrativamente todos os departamentos e de control administrativo en general. Tamén se crea, fais unhas modificacións nas fichas do celador e do auxiliar de biblioteca, celador do centro de salud e máis celador do polideportivo, porque esas tres plazas propónse declararse a extinguir porque as levan as empresas, por poñerlle que sean as empresas externas as que o leven. É o que está previsto, eso pasaría ao contrato de servizos, esas tarefas que teñen atribuídos. A mí falábame do colexio tamén, pero do colexio preferín deixalo todavía que sea un traballador do Concello. Pero, bueno, as outras, desta maneira, podemos facer unha remodelación nos postos de traballo, porque xa agora este ano xa aproveitamos a diferencia que hai entre a educadora familiar e a auxiliar, non, a tramitadora, chámase a tramitadora, non? Chámase tramitadora porque pode ser o administrativo ou o auxiliar administrativo. A diferencia que hai, repártese os sueldos entre os máis os que teñen menos soldo e que en algún caso hasta non chegaba ao salario mínimo, ou se xa pasaban. Chegaba ao salario mínimo, pero estaba no límite. O mínimo era o salario mínimo. Bueno, entonces súbese un pouco máis porque a todo isto, por se non o sabe a corporación, a masa salarial en conxunto non se pode modificar. Está prohibido por lei a masa salarial. O único que se suprime alguén, ou digo, algún posto de traballo ou se cambia un por outro que teña menos cuantía económica, podese repartir eses fondos entre os demais traballadores sempre e cando teñan outras atribucións. Iso vai pasar tamén para o ano que ven, cando se xubilen tanto Leo, o sea, o encargado do polideportivo, como auxiliar de biblioteca, en donde pasarán a empresa de servicios externa, e entón eses cartos si se poderán utilizar para darlles outras atribucións aos traballadores ou aumentar en función das súas responsabilidades a determinados traballadores. Creo que nos queda... No, o colegio nada que se non... E logo nada, explicar a creación da plaza de tramitador adscrito aos servicios. Pero este ano que se jubila, auxiliar de biblioteca. E po ano que ven, cando sean os dous celadores, tanto do centro de salud como este ano é auxiliar de biblioteca, sí. E logo despois, en combinación con sindicatos, poderáse repartir, digo, poderáse non é obligatorio, repartir esos cartos que se quedan liberados desos traballadores entre os demais traballadores ou crearse un posto novo, se considerar. Ese é o que se fala aquí. Mais adiante, así que xurdan todas estas novidades, volveremos a traerlo aquí para propoñer o reparto deses cartos. Como hoxe non está Blandino, o representante do bloque, doulle a palabra a don Jairo. Bueno, boas a todos. Varias cousas dos informes que se nos foron enviados.
figura que consta acta de mesa xeral de negociación. Non sei se nos enviou ou nós non a... ou se a temos para poder ver. Penso que a acta que non se enviou. Bueno, non a vin. Da acta da... Existir existe, Vale. É dicir, está asistiu o representante do CESIF máis o tenente de alcalde. Quer dicir, pódese consultar igual esa acta, ainda que non a teñamos nos informes. Ao respecto da RPT, bueno, vemos algunhas incongruencias, a verdad. Non vamos votar a favor da modificación, é dicir, creemos que coa figura da tramitador-tramitadora creo que un pouco que se discrimina a uns departamentos en favor de outros, é dicir, polo que os informes que se nos envían é a tramitadora de servicios sociais, ou creo que figuraba iso. Creo que se discrimina a uns departamentos en función de outros, creo que todos teñen a mesma necesidade. Creo que crear un área de administración xeral cando se supón que alguén debería de facer esas funcións, é dicir, se alguén nos pode explicar quen facía esas funcións antes desta creación, e se ese alguén, agora coa creación deste novo servizo, se o que percibía estas asignacións, se vai a deixar de percibilas. É dicir, ademais de ter ata o día de hoxe, no 2025, pois, bueno, creo que é bastante grave estes traballadores que estén sen a súa regularización na RPT, levan moitísimo tempo traballando, os que creemos que están cubrindo esas funcións, e sendo o mesmo equipo de goberno ou o mesmo alcalde que xestiona o personal. Creo que desta maneira existiron traballadores un pouco de primeira, segunda e diferentes, porque había xente que estaba evidentemente dentro de RPT que as súas funcións e as súas retribucións cumplindo coa normativa, e outros que estaban rozando esta normativa. Ademais, do tema de que rematen a súa relación laboral para o ano, tampouco consideramos a mellor decisión que pasen a ser postos que se privaticen, que pasen ás empresas que teñen as concesións. É dicir, eu creo que o persoal municipal é un ben necesario, dignifica a función dos traballadores e da función municipal que desempeñan, sea unha persona ou sea outra que vai a desempeñar máis adiante. Non estamos para nada de acordo en iso, é dicir, a tendencia de privatizar desde fai anos aquí é evidente, privatizáronse moitísimos servizos e nós consideramos que eses 3 postos de traballo que non deberían de pasar á privatización. Por todo isto, nós vamos a votar en contra da modificación e nada máis que engadir neste punto. Bueno, vamos a ver, dado o que acaba de falar, eu teño que decirlle que aquí a cuadratura do círculo non a sabemos facer. Non pode falar de regularizar os sueldos e ao mesmo tempo decir que non se privaticen, porque se non hai salidas do personal, os sueldos non se poden modificar. Está prohibido por lei. Nós as leis non as facemos. Con respecto a que os traballadores están percibindo, algúns deles, menos do sueldo que deberían de percibir, todos os traballadores accederon ao seu posto de traballo nesas condicións. Nesas. Tampouco se pode cambiar as condicións do traballador, salvo que se lle den outras atribucións ou outras responsabilidades. Evidentemente, nós non podemos, de alguna maneira, se non se poden aumentar os sueldos
non se poden ter a masa salarial modificar, solamente temos a maneira de ou ben reducir o personal, botar algún fora ou evidentemente amortizar algunha plaza e pasala a unha empresa privada para que poidan os demais traballadores ver recoñecidos eso que dice vostede. É dicir, aquí a cuadratura é imposible, Jairo, non é posible. É iso que dice vostede, ou é unha cousa ou é a outra. As dúas cousas non pode ser. E, polo tanto, oye, a súa opinión, entendo que vostede, estando na oposición, pois, que queira que se suba máis, que tal, de calquera forma, salvo raras excepcións, voulle dicir que os soldos neste Concello están bastante ben, eu diría moi ben. Fundamentalmente porque ás veces incluso falan de que non están igualados os de outra administración, pero mire, a mirande parte da xente que traballa aquí vive ao lado da casa. E iso, se comparamos con ir traballar a Santiago, por poñer un caso, na Xunta cambia o conto de carai. Pero bueno, cada un ten a súa opinión, e a min pareceme moi ben, e se é súa, se algún día goberna este Concello e quere incumprir a lei que hai con respecto á masa salarial, e logo despois poderá vostede subir os sueldos ou adaptalos como vostede queira. Votos en contra? Votos a favor? Queda aprobada. O seguinte punto é dación de conta de liquidación do ano 2024. Teño que dicirlles que temos un remanente, explico a ti, interventora, creo que hai un remanente de tesorería de 2.100.000 euros. Sí, cumplimos con la estabilidad, cumplimos con la regla del gasto, tenemos un ahorro neto positivo y cumplimos con la sostenibilidad financiera. Y además tenemos un remanente de más de 2 millones de euros de remanente de tesorería. Y del cual vamos a poder hacer efectivo sobre 800.000 para no incumplir la la regla del gasto para el año que viene. Efectivamente. De hecho, salió en la prensa algún ayuntamiento de aquí al lado que está muy bien económicamente, pero incumple la regla del gasto. Sí. Y entonces hay que aquilatarlo a lo que son las normativas que nos ponen a nivel estatal. El siguiente, bueno, es dar cuenta de esto. Dar conta do informe de control interno e de informe de intervención ao que se refire o artigo 218 da texto refundido da lei de... Eso. Bueno, dase conta tamén. E por último, os decretos de alcaldía que tamén se deron de conta. Por lo tanto, hoxe non temos mocións. E tampouco temos as preguntas do BNG. Por lo tanto, vamos deixar o concelleiro o representante do Partido Socialista. Solo un inciso. Bueno, comentamos antes de quen facía as funcións antes da área de administración en xeral. Non había nadie específico. Non había nadie específico. Bueno, é unha pregunta. Bueno, xa dá o mesmo. Como se pasou a votación, non había nadie que fixera esa labor, era todo en conxunto. Sí, dá un pouco do listado de decretos. Aparece no listado, na última páxina, cito textual, o que pon o contido íntegro dos decretos relacionados nesta lista está disponible na Secretaría do Concello para a súa consulta. A miña pregunta é, insistindo, considera este equipo de goberno que esta é a maneira de unificar a labor da oposición, cando antes enviaba ese contido íntegro directamente a todos os membros da corporación, e se se pode consultar ao rematar este pleno? Algún dos decretos que queremos preguntar? Vamos, eu non prohibín a ninguén que mirara os decretos, Que establece a lei a demanda? Os decretos están na Secretaría e poden consultarse en calquera momento, non só hoxe nen durante o período de sesión, nen nada por estilo. En calquera momento poden consultarse. Calquera concelleiro ten dereito a facelo. O que non se pode é remitir esa documentación por unha cuestión da... así o establece a normativa de protección de datos.
A mí xa me parecía que era por protección de datos. No obstante, pode o revisar e están á súa disposición A nosa dúda é... a calquera hora. A nosa dúda é por que antes se enviaban e non había lei de protección de datos? Pregunto. Entón, non sei, é algo incongruente. Aquí protecemos datos, pero antes enviábase e agora non. O alcalde é o mismo, o secretario non é o mismo. Moitas gracias, así me gusta. Que teñades un bo día, que además está bo, Venga. Toma, secretario.